Un exemplo de virus que permanece como virus atenuado dentro das células sería o virus que produce o herpes zóster. O herpes zóster sería unha infección provocada por un virus, como xa dixen, que soe ocurrir nunha parte do corpo. Sería, produce vesículas, erupcións na cara, no corpo, pero eso soe ser como nun lateral do torso. Bueno, que pasa con este virus? Pois este virus, o virus zóster se presenta por culpa do virus da varicela zóster, porque é o mismo virus. É dicir, que hai un virus que provoca a varicela e que tamén provoca o herpes. Entón, se unha persoa tuvo a varicela, o virus permanece inactivo no tecido nervioso, cerca da médula espinal e do cerebro, e anos máis tarde o virus pode reactivarse e causar zóster. Se ben non é unha afección que pode pôr en risco a vida, o zóster pode ser moi doloroso e as vacunas poden axudar a reducir o risco de ter zóster. E o tratamento cedo tamén pode contribuir a que a duración desta enfermidade sea máis curta. Entón, o que pasou foi que o virus da varicela se permaneceu atenuado nas células nerviosas e despois, nun momento dado, por determinadas circunstancias, hai veces por falta de defensas, por unha serie de circunstancias do corpo da persoa, se manifesta en forma de herpes zóster. E causa moita dor e ás veces tarda en curar e a xente lle queda a zona como máis sensible, porque como está no tecido nervioso, lle queda como a zona máis sensible. E agora, como exemplo, imos ver o ciclo vital dun retrovirus, porque as instruccións da CIGA nos recomendan que vexamos o ciclo do virus do VIH, que sería un exemplo de retrovirus. Entón, este virus causa unha enfermidade que se denomina SIDA. As súas características principais son que de ácido nucleico ten ARN e ten tamén unha enzima que se denomina transcriptasa inversa, que o que fai é transcribir o ARN do virus a ADN. E imos ver nas seguintes fases como se fai todo isto. Na primeira fase que se denomina fase de penetración, o que acontece é que o virus chega á célula hóspede e a célula hóspede o engloba por fagocitose e entra dentro da célula hóspede en forma de fagosoma. Vedes, aquí estaría o virus, esta sería a célula hóspede, entón se pon en contacto coa membrana da célula e ao final entra por fagocitose á célula. E dentro da célula xa se perde a envolta do virus e a cápside, e só quedan a transcriptasa inversa, que sería ese puntiño de aí, e o ARN, que sería esta estrutura azul. A segunda fase deste ciclo se denomina fase de eclipse, e o que ocorre é que a enzima transcriptasa inversa vai a xerar unha copia de ADN a partir do ARN do virus. Esta copia de ADN se vai a duplicar para formar a doble hélice de ADN, que se vai incorporar ao ADN celular como se fora un xene máis. Esta fase de eclipse a vemos aquí. Dixemos que estaba a transcriptasa inversa, o ARN, entón a transcriptasa inversa, que está aquí, produce
unha doble hélice ADN-ARN, porque crea unha copia de ADN, que vemos aquí, e despois o que fai é esta copia de ADN se duplica vedes que aquí se duplica, hai dúas xa, e para incorporarse así o ADN da célula. Está aquí este trociño xa incorporado como doble cadea. Entón, primeiro fai unha copia de ADN a partir do ARN e esta copia se vai a duplicar para formar así esta doble hélice. Esta doble hélice se incorpora ao ADN celular comportándose como un xene máis. Despois, o que pasaría sería que este xene xa se vai a transcribir formando ARN mensaxeiro que contén a información para a síntese dos capsómeros, para a síntese da transcriptase inversa e para a síntese de glicoproteínas de envoltura viral. E o ADN da célula non é destruído. Entón vemos aquí o ADN incorporado no cromosoma da célula hóspede, despois que se leva a cabo a formación do ARN mensaxeiro, transcripción, traducción, a síntese de proteínas da cápside, a síntese de proteínas da envoltura e a síntese da transcriptasa inversa. Pero o ADN da célula non se destrui. A seguinte fase deste ciclo se denomina fase de ensamblaxe e sería na que os capsómeros o que fan é rodear a transcriptase inversa. Os capsómeros que acabamos de sintetizar rodean a transcriptase inversa que acabamos de sintetizar tamén e despois se reordenan as glicoproteínas que forman a envolta do virus. Isto sería esta parte de aquí. Aquí vemos esta transcriptasa, o ácido nucleico, os capsómeros e despois a envolta. E a última fase xa se denomina fase de liberación. O que acontece nela é que a membrana da célula sufre unha evaxinación e os virus abandonan a célula mediante xemación. Entón, gracias a este proceso, esa membrana celular da célula vai agora formar parte do virus como envolta viral. E ao saír os virus non se produce a lise da célula. E sería esta última fase. Vedes, a envolta do virus está formada por a membrana celular. Entón se independiza e xa temos formados os novos virus. E a célula sigue intacta, non se lisa, sigue viva. E o último punto xa do tema serían os viroides e os prións. Tanto viroides como prións son tamén axentes infecciosos, igual que os virus, e durante moito tempo se pensaban que eran virus. Os viroides son como se foran virus, pero moito máis sinxelos, como se foran a forma primitiva dos virus. Os viroides son outro tipo de formas acelulares que son patóxenos e infectan as plantas, entón lle provocan enfermidades. Só están formados por pequenas moléculas circulares de ARN monocatenario. Vedes aquí a molécula do ARN monocatenario e tamén temos por aquí unha imaxe dun viroide. Sería o microscopio. Non teñen cápsida, non teñen o ácido nucleico está desnudo, está nu, non ten eso, nin cápsida, nin envolta, e o ARN que teñen os viroides non leva información para codificar proteínas, polo que o viroide depende exclusivamente
do metabolismo da célula hóspede. Outro tipo de formas acelulares patóxenas son os prións. Os prións non teñen ácidos nucleicos porque son proteínas infecciosas, é dicir que no lugar dos ácidos nucleicos que teñen os virus ou os viroides, pois os prións teñen proteínas. As proteínas que forman os prións teñen idéntica secuencia que outras proteínas non infecciosas, pero con diferente conformación tridimensional. Se vos fixades nesta imaxe, esta sería a configuración tridimensional dunha proteína normal e esta sería a configuración tridimensional dunha proteína que forma un prión. As enfermidades que producen os prións son enfermidades xeralmente mortais, tanto en humanos como en animais. Se engloban dentro de un termo denominado encelopatías subagudas esponxiformes transmisibles, ESET. E dentro delas temos a Scrappy, o que provoca prurito é como picor, lumbar das ovellas, encelopatía esponxiforme bovina, que sería o mal das vacas loucas, e a enfermidade CJD, que é a variante humana da enfermidade das vacas loucas. Xa vos falín na clase moito sobre estas enfermidades, sobre todo que fai moitos anos hubo un gran problema con estes axentes infecciosos, agora está máis ou menos controlado. E aquí, como curiosidade, vos explico con máis detalle en que consiste a encelopatía esponxiforme bovina. É a coñecida popularmente como enfermidade das vacas locas, causana estes prións, se pode transmitir a seres humanos a través do consumo de partes de animales infectados, sobre todo dos tecidos nerviosos. Esta enfermidade comezou en Reino Unido en 1986 e en 1996 detectouse no ser humano a variante propia do ser humano, que é a que dixen antes, a CJD. Entón, o que provocaba esta enfermidade era modo de andar anormal, cambios no comportamento, tremores, hiperactividade, problemas nerviosos, non? Vedes, se caracteriza pola aparición de síntomas nerviosos nos animales adultos que progresivamente finaliza coa morte do animal. Entón, a xente que se alimentaba de vacas que tiñan esta enfermidade sufrían a enfermidade CJD. A ver se ven aquí. Enfermidade neurolóxica con formas genéticas hereditarias producida por unha proteína chamada prión. O que non se sabe é por que de repente cambia a conformación así a proteína para volverse prión. E vamos a ver que lle pasaba ás persoas. Antes se creía que os síntomas se poden relacionar cunha demencia, non? Parecen. E describiuse por primeira vez en 1920. Fixadevos, os primeiros síntomas inclúen demencia, cambios de personalidade co deterioro da memoria, suizo, pensamento, insomnio, depresión. Co tempo os enfermos xa non poden moverse nen falar e caen en coma. A neumonía e outras infeccións complican a menudo o curso da enfermidade e poden conducir á morte por si mesmas. Eso agora sona como moi raro, pero eu recordo ese momento que había pánico por comer carne que estuvera infectada.
Entón, moita xente, pois, tivo eso, deixou de comer carne, ata que pasou un pouco ese medo, non?